imos conectar con Manuel Ángel Fole, ese veciño de Santiago que mercou en internet un teléfono de última xeración por 500 euros e recibiu unha lata de comida de gatos. Moi boa tarde. Manuel. Hola, boa tarde. Hola, boa tarde. Escoitamos, te vai a sorpresa, levaches, non? Bueno, boa tarde e gatuna, ademais, pois sí. Saíron miúñas como un gato cando abrín o paquete. Lévalo con humor, non? Que remedio. Bueno, pero o disgusto entendo fora broma que sería grande porque por unha banda 500 euros é unha cantidad de diñeiro considerable e despois pois a ilusión que tiñades porque este produto non era para vos, ti e a tua muller queríadeslle regalar este teléfono de última xeración a vosa filla pola súa maioría de idade. Así que imagino que o chasco inicial debeu ser bastante grande, pero contanos como se deu todo isto. Como ocorreu? Que ocorreu exactamente? Nada, pois foi unha merca a través da plataforma de Amazon, que xa fixeron xa mercar algunha vez máis e nunca tivera ningún tipo destas sorpresas. Bueno, foi un recoller o pedido, o punto de recollida, ao chegar a casa e abrilo, pois imaginadevos cal foi a miña sorpresa ao ver a latiña de comida para gatos. E inmediatamente volvín outra vez á tienda a explicarlles, e claro, eles me dixeron que, bueno, que eso era un punto de recollida e que non tiña nada que ver co tema. Oh, claro. Así que posteriormente, pues, a través da aplicación de Amazon, puxenme en contacto con eles, relateilles o sucedido, e dixeronme que lle mandara unhas fotografías do produto recibido, e ao chegar, cando a recibiran, pois me farían o reembolso. Así o fixen, mandei as fotografías, fixen o reembolso da latiña de comida para gatos, e a miña sorpresa que me mandan un correo dicíndome que a ver que é o que lles estou mandando. Si eles me mandaron un iPhone, como me lle mando unha latiña de comida para gatos? Xa podedes imaginar a miña sorpresa. E acto seguido, pois nada, fui presentar denuncia aí no cuartel da Guardia Civil e agarrar. Que raro, porque Amazon sole responsabilizarse destas cousas. Claro, pero polo que me contas deron ya volta, é dicir, ti pides un teléfono, págalo, mándanche comida de gatos, dixen, non che preocupes, reembolsamos tos cartos, pero mándanos o que che enviaron, mandas a comida de gatos e agora non se fan cargo. É correcto. Despois estiven indagando un poquinho aí por internet, vexo que é un modus operandi que non só bastante repetitivo, que non me pasou a mí solo, senón tamén pasou outro usuario, outro rapaz en Tenerife, volveu a pasar outro rapaz en Valencia. Bueno, é un calote, unha estafada que xa falamos no programa, non? De que pedías algo, sobre todo tecnoloxía, e chegaba o mellor na caixa, pois iso, unha pataca, algo que polo peso de primeiras non che fixera sospeitar, e logo cando abrías levabas a sorpresa. Manuel, comentas que non era a primeira vez que comprabas algo a través desta plataforma. Notaste algo distinto en canto ao modo de contactar, ao método de pago? Foi algo diferente ao resto das veces desta volta? Non, ben é certo que eu fixera máis compras por Amazon, pero nunca desta cuantía. Nunca tive o menor problema. A única diferencia que houve esta vez, pero que parece ser que está sentada na plataforma, é o pago a través de Bizum. Antes facían os pagos con número dunha tarxeta de crédito ou débito. A novidade esta vez era Bizum, pero bueno, creo que é unha novidade que está en varias plataformas, que non é nada raro. Porque sí que é certo que debemos observar a quen lle mercamos o produto, porque moitas veces esta plataforma, digamos que serve como unha especie de distribuidor, pero hai unhas tendas con diferentes nomes, en diferentes localidades, que temos un pouco que observar. Non sei se ti investigaches un pouco a quen lle mercabas exactamente. Mira, eu teño no meu poder a factura. A factura emitiu unha Amazon Estados Unidos, que a distribuidora de Madrid. Entón, non houve outra tenda. Eu comprei directamente con Amazon. Si Amazon, non sei o protocolo que levan de compras, si compran eles unhas tiendas en concreto ou non. Eu, a factura venme a nombre de Amazon. Entón, eu teño que pedirlle responsabilidades a Amazon. Xa. Normal. O que pasa é que, bueno, a mí tamén me chama a atención porque, o sea, é un móvil de alta gama. Non che chamou a atención que era un precio un pouco baixo? 500 euros? Non é un precio baixo, era un iPhone 13, claro, xa vos comentei que era o agasallo da miña filla, ese mismo precio estaba noutra plataforma
recollida en tenda. Non se pode dicir Bueno, que non é o último modelo, claro, era un Bueno, modelo claro, sí. anterior e o Claro. mellor por ese prezo parecíache lóxico, digamos, que puderan vender. E agora entendo que terás que, de algún xeito, se xa o denunciache, agardar que se produza algún tipo de xuizo ou algo, é dicir, cal vai ser o seguinte paso, porque agora quedaches en móvil e sen lata tamén, non? Sen a comida para gatos. Si sento que estaba falando antes de gato, sinto non pois debo regalar a gasallar calata, pero tuve ya que devolver outra vez. Quedei sin móvil, sin cartos Sin nada. e sin lata de gato. Vaya. Encima. E a túa Así filla vai que, quedar sin nada, móvil? Con móvil non, que ao final metei en outra plataforma polo mesmo precio. O sea que, Bueno. isto, a ensinanza é que se vas facer unha compra dun móvil ou un produto de alta gama deste tamaño, deste valor, eu recomendaría que se fixeran plataformas onde podas facer o recollido en tenda. Pois moi boa recomendación. Eh, Por certo, Manuel, que denunciache na Garda Civil do Milladoiro, en Ames, e creo que o pasar ese 400 euros o importe xa non sería unha infracción, sería un delito, non? É correcto o que dis, efectivamente. Entonces, pois nora, é que isto irá polo penal e imagino que se ora tocará agardar que a xustiza determine. Pois Manuel Ángel, moitísimas grazas por chamarnos, por contarnos esta historia, para que máis xente estea alerta e que non lles pase o mesmo. Gracias a vos, esa é a miña intención, que a xente faga a orella Claro. e que mire moi moito onde compra e o que compra. Moitísimas Así grazas. que nada, gracias a vos polo vosso interés. Hasta logo. Unha aperta. Besiño. Levado con humor, Menos Home, mal, que vai facer? porque o chasco debeu ser importante. E tería gato? Penso que non, porque non lle servía de moito a comida que a devolveu, así que Tivo que devolver. imagínate.